Galicia, qué bonita son as túas festas, que mozas e garridas enamora velas, queren como naide, son agarimosas, divino tesoro desa terra nosa. Un pobo que non canta na súa lingua é un pobo sen identidade de seu. Non é o caso de Galicia, onde o xenio popular foi capaz de crear danzas populares e un cancioneiro do máis variado e vizoso dos povos de España. De vello nos ven a tradición e a riqueza musical atesourada no maxín das nosas xentes, que foi pasando dunhas xeracións a outras. A música tradicional e a riqueza poética de Galicia é fonte inesgotable para o repertorio de grupos corais, composicións sinfónicas e mesmo para a música lixeira. Tren que me leva pola beira do Miño, me leva polo meu camiño, tren vai andando. Na década dos anos 60, a música galega tivo o seu tempo de esplendor. Foron moitos os grupos e cantantes de moda que gravaron grandes éxitos difundidos a través da discografía, radio e televisión. Nas verbenas populares, de aquén e alén das nosas fronteiras, cantábase e bailábase o son dos seus ritmos como nunca acontecera. Eu creo que os Tamara na música galega non descubrimos nada novo, senón que o que fixemos foi coller aquelas tonadas e aquelas cancións que había de antigo e poñelas a un ritmo máis moderno, actualizalas. Cancións que habían grabado xa voces famosas como a de Xaquín Deus e estos cantantes líricos que tuvemos os galegos. Nós collemos esas mismas músicas, esos mismos termos e actualizámonos. Por eso creo que fomos o inicio da nova música galega. Prudencio Romo contribuiu a internacionalizar a nosa lingua a través das súas composicións para a Orquesta Os Tamara, da que formou parte como director artístico. Foi un dos artífices da creación da música lixeira nos anos 60, un xénero que constituíu un fenómeno de masas e que tivo como figuras senlleiras a cantantes como Pucho Boedo, Andrés do Barro, María Hostiz, Juan Pardo, que ao incorporaren a lingua galega ao seu repertorio, chegaron a ser aceptados por xentes de outras culturas distintas da nosa, ocupando incluso os primeiros postos das listas de éxitos. Quela no ano 78, 68, perdón, é cando gravamos a Santiago. E a partir de aí, porque nós antes facíamos versións, non, de todas as cancións que estaban no mercado, a partir de aí é cando os Tamara collen a súa personalidade, que era gravar en galego. Había que dar as traducións en español, ou sea, todo había que traducir en español antes de presentarlo en galego, non? E ao mellor había algún listillo que non sabía galego, nin moito menos a mandaba xa canción de volta dicindo está mal traducida. El non tiña nin puñetera idea do que era o galego ni nada. El simplemente, por aquelo de ordeno e mando, dicíache que a traducción estaba mal e tiñase empantanado o disco ali hasta que eles querían. O seu exemplo foi imitado por moitas orquestras que amenizaron as verbenas das nosas festas populares e avivaron nas nosas xentes a autoestima, que non é outra cousa que a querencia polo propio que deica entón permanecía agochada e menosprezada. É hora de recuperar aquel espírito que alentou o orgullo dos galegos polo propio. Velaí porque Prudencio Romo este ano debe ser o protagonista da iniciativa regaleguizadora nos ámbitos festivos. A súa lembranza e exemplo deben espertar en todos nós o espírito da galeguidade tan necesaria para vivirmos nun mundo con acento propio. As festas populares deben ser os escenarios para gozarmos dunha convivencia baseada nos sinais de identidade máis evidentes, a lingua galega e os seus símbolos. Deste xeito seremos máis nós, a máis de ofrecerlles aos forasteiros a nosa orixinalidade, que é a contribución á diversidade cultural. Queremos, parafraseando o escritor don Álvaro Cunqueiro, 1000 festas máis para a lingua galega.